Melisanto, Sociedade Cooperativa Galega. A Cooperativa Agraria Melisanto, situada na comarca Terra de Melide, créase no ano 1979. Xurde da necesidade de dar resposta ás carencias que o sector agropecuario tiña naquela época. No seu comenzo, contaba con 146 socios e un capital social de pouco máis de 2 millóns das antigas pesetas. Actualmente, ten 670 asociados e os recursos da cooperativa ascenden a máis de 4 millóns de euros, acadando no 2006 unha facturación de máis de 17 millóns de euros. Dispón dunha plantilla con 38 persoas que traballan de forma directa e 15 máis indirectamente. Para a súa constitución, os promotores e persoal da Axencia de Xestión Agraria de Melide dedicáronse a visitar as parroquias de Melide, Santiso e Toques, convocando reunións para informar sobre o proxecto. Acadouse ese número de preto dos 150 socios para iniciar as actividades da cooperativa. Pouco a pouco o ámbito de actuación da sociedade foise estendendo cara aos concellos limítrofes de Sobrado dos Monxes, Agolada, Palas de Rei, Vila de Cruces, Boimorto, Arzúa, Mesía, Monterroso, Antas de Ulla e Taboada. O camiño non foi doado. Os socios de Melisanto atopáronse con dificultades e escaseza de medios que venceron grazas ao entusiasmo e ao seu afán cooperativo. Ano tras ano, foron acadando os obxectivos marcados nos seus comenzos e superando novos retos. Era necesario contribuir e fomentar o desenvolvemento da comarca con diferentes actividades e servizos, dirixidos en especial ás explotacións agrícolas e gandeiras. Outra meta era conseguir maior dimensionamento e diversificación das explotacións, coa finalidade de repercutir no incremento das rendas familiares e, polo tanto, crear, a súa vez, melloras na calidade de vida dos socios. A cooperativa acolleu novas técnicas que apareceron cos novos tempos. Todas as seccións están informatizadas. Investiuse en proxectos e necesidades e na creación de servizos que Melisanto puxo en funcionamento, pasiño a pasiño, debido á demanda dos seus socios. No 1984, ponse en activo a fábrica de pensos. Coñecer en todo momento a composición destes e garantir a calidade dos produtos demandados era parte dos seus obxectivos. As instalacións da fábrica están continuamente en proceso de renovación. A implantación da engraxadora e a amelazadora permiten utilizar máis materias primas para fabricar os distintos tipos de pensos. A granuladora comercializa os en gran ou fariña. O incremento da capacidade dos hilos, o aumento do número de celas de dosificación e a incorporación dun tren de paletización son algunhas das melloras realizadas ao longo dos anos. Hoxe, elabóranse ao redor duns 23 millóns de kilos de pensos e racións. Conta coa certificación ISO 9001-2001, polo que está implantado o sistema de rastrexabilidade en todo o proceso de fabricación dos pensos. A sección tamén ofrece o servizo de reparto a domicilio. No 89, créase o servizo veterinario, contratando un veterinario e un controlador de muxido. Este último, na actualidade, forma parte do servizo de muxidura e da agrupación de produtores de leite, que conta con 170 socios. O controlador de muxido presta un servizo de campo enfocado a mellorar a calidade do leite que se complementa ca súa comercialización realizada a través da agrupación de produtores dende o ano 1994. Hoxe, 20 explotacións levan o selo de leite de vaca certificada de cooperativa e cóntase comercializar, na presente campaña, en torno aos 30 millóns de litros. O controlador de muxido encárgase do testemuño, a posta a punto e o mantemento dos equipos. É importante o funcionamento desa maquinaria, xa que incide no rendemento económico da explotación. Esta sección tivo un investimento de máis de 360.000 euros entre camións, cisternas, equipos de medición, etc. Conta con 4 traballadores máis que fan posible a recollida de leite nas diferentes rutas establecidas. Actualmente, 4 veterinarios traballan na cooperativa con dedicación exclusiva. Son os responsables da xestión integral das explotacións, do asesoramento técnico e económico, da planificación da reprodución, do control de calidade do leite e da tenreira galega, da mellora xenética, da inseminación artificial, da formulación de racións alimenticias para os animais e das intervencións cirúrxicas e patolóxicas. Tamén asesoran aos socios da cooperativa sobre os distintos programas postos en marcha. Contan cun servicio de urxencia para atender os animais das explotacións asociadas. No 93 créase a sección taller mecánico ca finalidade de reparar o parque de maquinaria agrícola co que contan os socios de Melisanto nas súas explotacións,
manter os vehículos dos socios e os da propia cooperativa. A maiores, confecciónase calquera útil que os socios poidan demandar para as explotacións no tema de cerrallería. No economato, pódense atopar produtos de alimentación, ferratería, enxoval, calzado, bazar, froitería e drogaría, para que os socios cubran as súas necesidades na cooperativa que é a súa casa. No 1998 nace a sección carne. Nela, actualmente, comercialízanse preto das 2000 reses anuais amparadas pola indicación xeográfica protexida ternera gallega. Particípase activamente na comercialización a través da cooperativa de segundo grado Artesáns Gandeiros e son membros da comercial cárnica Friarte. A cooperativa aposta por dedicar instalacións e profesionais para o cebo de becerros, xa que é unha actividade que estaba sendo eliminada de moitas granxas polo traballo que exixen estes animais. Para ofrecer resposta ás necesidades dos socios e intentar reducir custos na produción, puxéronse en marcha diferentes servizos como a sección de maquinaria en común cun amplo parque de máquinas. Os socios pódenas empregar para os seus traballos. Supón aforro de cartos e tempo. Dispoñen de tractores de gran caballaxe, sementeiras de millo e erva, fertilizadoras, cisternas de xurro para 16.000 litros, arados e outros diversos apeiros. Debido á falta de man de obra nas explotacións, o alto prezo da maquinaria e os cambios na nutrición animal, xurde o servizo de alimentación integral que consiste en darlles asesoramento aos socios na realización de racións alimenticias para o gando nas explotacións gandeiras. Tamén se veñen utilizando 3 carros mesturadores que son capaces de distribuir as propias racións do gando nas explotacións dos socios. O Servizo de Apoio e Sustitución nas explotacións proporciona axentes de sustitución para realizar traballos agrícolas e gandeiros nas explotacións que o demanden, xa sexa por causa de enfermidade, maternidade, vacacións ou días de ocio para os socios. A sección horta, actualmente integrada por 40 socios, nace no 2004 coa comercialización de feixón verde cultivado ao aire libre e pouco a pouco foi ampliando os cultivos para atoparnos hoxe con produtos tan variados como a leituga riza ou lisa, cebola do país, allos, porro, tomate, diferentes tipos de pementos, repolo, cabaciña, espinacas, acelgas, grelos ou berzas. No ano 2005, un grupo de 12 explotacións instalan os primeiros invernadoiros cunha superficie duns 14.000 metros cadrados. Os cultivos ao aire libre este ano situáronse en torno ás 15 hectáreas, pero atópanse en proceso de expansión, tanto estes como as superficies cubertas. No 2006, incorpórase a esta sección outros 13 socios que cultivaron baixo plástico unha superficie superior aos 15.000 metros cadrados. Últimamente foi inaugurada unha nave para esa sección cunha superficie superior aos 2.000 metros cadrados, que está sendo utilizada como centro de recollida, transformación e venda dos produtos hortícolas dos socios. No ano 2007, hai 8 socios que se incorporan como xóvenes agricultores co afán de seguir incrementando os produtos de horta da terra de Melide. Estáse traballando forte para acadar o selo na produción integrada, a creación dunha OPFH, Organización de Produtores de Froitas e Hortalizas, e xa está implantado o certificado de rastraxabilidade. O investimento total desta sección, desde os seus comenzos, foi superior ao 1 millón de euros. Melisanto, consciente das necesidades de formación dos seus socios, puxo en marcha no ano 2004 unha nova iniciativa coa apertura dun telecentro, lugar dotado de suficiente infraestructura para impartir charlas e cursiños ou difundir o uso das novas tecnoloxías na terra de Melide a través da informática. A boa disposición dos socios e o equipo de traballo que está integrado por 8 técnicos titulados entre veterinarios e agroforestais, ademais da xerencia e o resto dos empregados, fai que a cooperativa Melisanto mire o futuro ca necesidade de buscar solucións aos novos problemas de produción e comercialización cos que se atopan actualmente as explotacións da nosa terra.